Terra plana, cuestións frecuentes. Por Eric Dubay. 10. Faros. A distancia desde a que varias das luces de faros en todo o mundo son visibles no mar tamén supera con creces o que permitiría unha terra bola de tales proporcións. Por exemplo, a luz do faro de Dunkerque, no sur de Francia, a unha altitude de 194 pés, 59,1 metros, é visible desde un barco a 10 pés, 3 metros, sobre o nivel do mar, a 28 millas, 51,8 kilómetros de distancia. A trigonometría esférica dicta que se a Terra fora un globo co índice de curvatura dado, esta luz debería ocultarse 190 pés, 57,9 metros, por debaixo do horizonte. O faro de Port Nicholson, en Nova Zelanda, está a 420 pés, 128 metros, sobre o nivel do mar, e é visible desde 35 millas de distancia, 64 kilómetros, aínda que debería estar 220 pés, 67 metros, por debaixo do horizonte. A luz do faro de Eguero, en Noruega, está a 154 pés, 46,9 metros, sobre o nivel do mar, e é visible desde 28 millas, 51,8 kilómetros, mentres debería estar 230 pés, 70,1 metros, por debaixo do horizonte. A luz do faro en Madrás, na esplanada, ten 132 pés, 40,2 metros de altura, e é visible desde 28 millas, 51,8 kilómetros de distancia, cando debería estar 250 pés, 76,2 metros, por debaixo da liña de visión. A luz do faro do Cordonín, na costa oeste de Francia, ten 207 pés, 63 metros de altura, e é visible desde 31 millas, 57,4 metros de distancia, pero debería estar 280 pés, 85,3 metros, por debaixo da liña de visión. A luz do faro en Cabo Bonavista, Newfoundland, está a 150 pés, 45,7 metros, sobre o nivel do mar, e é visible a 35 millas, 64,8 kilómetros, cando debería estar 491 pés, 149,6 metros, por debaixo do horizonte. O campanario do faro da igrexa parroquial de St. Botolph, en Boston, ten 290 pés, 88,3 metros de alto, e é visible desde máis de 40 millas, 74 kilómetros de distancia, aínda que debería estar escondido por completo a 800 pés, 243,8 metros, por debaixo do horizonte. O faro da illa de White, en Inglaterra, ten 180 pés, 54,86 metros de altura, e pódese ver a 42 millas, 77,7 kilómetros, unha distancia a que os astrónomos modernos din que a luz debería caer 996 pés, 303,5 metros, por debaixo da liña de visión. O faro de Cabo Las Agullas, en Sudáfrica, ten 33 pés, 10 metros de alto, 238 pés, 72,5 metros, sobre o nivel do mar, e pódese ver a máis de 50 millas, 92,6 kilómetros. Se o mundo fora un globo, esta luz caería a 1400 pés, 426,7 metros, por debaixo da liña de visión dun observador. E, finalmente, o faro en Port Said, Exipto, a unha altura de só 60 pés, 18,2 metros, foi visto desde unhas asombrosas 58 millas, 107,4 kilómetros de distancia, onde, según a astronomía moderna, debería estar a 2182 pés, 665 metros, por debaixo da liña de visión. 11. Atmosfera imposible. Se a Terra fora verdadeiramente un globo constantemente xirando cara ao leste a máis de 1000 millas por hora, 1609,34 km por hora,
É lóxico razonar que os helicópteros e os globos aerostáticos deberían ser capaces de simplemente flotar sobre a superficie da Terra e esperar a que os seus destinos cheguen a eles. Por exemplo, durante o mencionado salto desde o globo aerostático Red Bull, Felix Baumgartner, pasando 3 horas ascendendo sobre Novo México, debería haber aterrizado a 2.500 millas, 4.023,36 kilómetros, ao oeste no Océano Pacífico, pero, en cambio, en realidade aterrizou unhas poucas millas ao leste do punto de despegue. Do mesmo modo, os disparos de bolas de cañón e demais proxectiles verticalmente deberían caer significativamente cara ao oeste nunha bola xiratoria cara ao leste. Pero, de feito, cada vez que isto foi experimentado, as balas de cañón disparadas verticalmente cara arriba a un promedio de 14 segundos ascendendo e 14 segundos descendendo, caeron de volta ao chan a non máis de 2 pés, 61 centímetros de distancia do cañón, e a veces directamente de volta exacta á boca do cañón. Para dar conta deste problema, os defensores do globo afirman que a gravidade, de algunha maneira máxica e inexplicable, arrastra toda a atmósfera baixa da Terra en perfecta sincronización ata unha altura determinada, onde esta atmósfera xiratoria, progresivamente máis e máis rápida, dá paso a unha non-atmósfera, non xiratoria e sen gravedade do suposto espazo vacío infinito. A NASA négase a responder a que altitude supostamente ocorre esta proeza imposible, pero o efecto que tal transición debería ter nunha nave atravesando sería desastroso. Tamén está cientificamente refutado polo simple feito de que os vacíos non poden existir conectados a non vacíos, mantendo as propiedades dese vacío. Calquera que pinchara unha lata de aerosol sabe que dous sistemas de presión adxacentes non separados por algún tipo de barreira ou membrana equilibraranse. Se a gravidade arrastrara máxicamente a atmósfera xunto coa bola xiratoria da Terra, iso significaría que a atmósfera nos polos estaría xirando a 0 millas por hora, mentres que nas altitudes medias estaría xirando alrededor de 500 millas por hora, 804,6 km por hora, e gradualmente máis rápido ata chegar ao Ecuador, onde a Terra e a atmósfera estarían xirando xuntas a máis de 1.000 millas por hora, 1.609,34 km por hora. Non só esta gravitada atmósfera aumentaría a velocidade desde os polos ata o Ecuador, senón que tamén necesariamente aumentaría progresivamente a velocidade a maior altitude. Pero en realidade, sen embargo, a atmósfera en cada punto da Terra non se ve afectada na súa suposta forza, xa que nunca se mediu e está probado que non existe pola simple capacidade dos avións de voar sen parar en calquera dirección sen experimentar tales cambios atmosféricos. Aterrizar avións nas pistas baixo tales rápidos movementos, lidiando con todo tipo de direccións norte, sur, leste, oeste, sería prácticamente imposible, sen mencionar que a chuvia, os fogos artificiales, os paxaros, os insectos, as nubes, os globos de helio e os proxectiles comportaríanse todos de maneira moi diferente se a Terra e a súa atmósfera estiveran xirando constantemente. Realizáronse probas no século XIX con cañóns apuntando a cada un dos 4 puntos cardinais que probaron que a Terra e a súa atmósfera non están xirando. Se estiveran xirando, cos cañóns orientados ao norte e ao sur habería certo control, mentres que as balas de cañón disparan cara ao leste deberían caer significativamente máis lonxe que todas as demais, mentres que as balas disparadas cara ao oeste deberían caer significativamente máis cerca. De feito, sen embargo, independentemente de en que dirección se disparen os cañóns, a distancia percorrida das balas sempre é a mesma.
O sentido común dinos que se a Terra e a súa atmósfera estiveran xirando constantemente cara ao leste a máis de 1000 millas por hora, isto podería verse, escoitarse, sentirse ou medirse nalgún lugar de algunha maneira, pero ninguén na historia experimentou este suposto movimento cara ao leste. Mentres tanto, sen embargo, podemos escoitar, sentir e medir experimentalmente incluso a máis mínima brisa cara ao oeste. Ademais, as nubes, o vento e os diversos patróns do clima de forma casual e impredecible divagan de todas as maneiras posibles, con nubes a miúdo viaxando en direccións opostas, a diferentes altitudes simultaneamente. Isto é totalmente incompatible coa teoría dunha Terra e unha atmósfera que xiran rapidamente. 12. Tempos de voo. Se a Terra e a súa atmósfera xiraran constantemente cara ao leste a 1000 millas por hora, 1609 km por hora no Ecuador, entón o avión comercial promedio que viaxa a 500 millas por hora, 804 km por hora, nunca debería poder chegar aos seus destinos cara ao leste antes de que veñan acelerando desde atrás. Do mesmo modo, os destinos cara ao oeste deberían ser alcanzados 3 veces máis rápido, pero ese non é o caso. En realidade, as diferencias entre as duracións dos voos en dirección leste e oeste xeralmente son de poucos minutos e en nada se asemellan ao que ocorrería nun globo xiratorio. Como dixo Gabriel Henriette no seu libro Ceo e Terra, se voar se houbera inventado na época de Copérnico, non hai dúbida de que pronto se daría conta de que a súa afirmación sobre a rotación da Terra estaba equivocada debido á relación existente entre a velocidade dun avión e a da rotación da Terra. Se a Terra, como se di, rota a unhas 1000 millas por hora e un avión voa na mesma dirección a só 500 millas, é obvio que o seu lugar de destino alonxarase máis e máis a cada minuto. Por outro lado, se se realizara un voo na dirección oposta á da rotación, cubriríase unha distancia de 1500 millas nunha hora en lugar de 500, xa que a velocidade de rotación súmase á do avión. Tamén podería sinalarse que tal velocidade de voo de 1000 millas por hora, que se supón que é a da rotación da Terra, foi lograda recentemente polo que o avión que voara a esa velocidade na mesma dirección que a da rotación non podería recorrer ningún terreo en absoluto. Permanecería suspendido no aire sobre o punto desde o que despegou, por ser ambas velocidades iguais. O modelo do globo xiratorio dicta que a Terra e a súa atmósfera se moverían xuntas a 1000 millas por hora no Ecuador e progresivamente máis lento, chegando a cero máis cerca dos polos. Os seguintes exemplos teñen lugar en altitudes medias onde o modelo do globo afirma que a Terra e a súa atmósfera deberían estar movéndose xuntas a 500 millas por hora aproximadamente, o mesmo que a velocidade de voo promedio dos avións comerciais. Os voos de Los Ángeles a Nova York, viaxando cara ao leste coa presunta rotación da Terra, tardan un promedio de 5 horas e media, polo que o voo de regreso ao oeste só debería levar 2 horas e 3 cuartos, pero, de feito, o voo promedio de Nova York a Los Ángeles tarda máis de 6 horas, lapso totalmente inconsistente co modelo de globo xiratorio. Os voos cara ao leste, co suposto xiro da Terra desde Tokio a Los Ángeles, toman un promedio de 10 horas e media. Polo tanto, os voos de regreso cara ao oeste contra o suposto xiro deberían levar un promedio de 5,25 horas, pero de feito demoran un promedio de 11,5 horas, outra duración de voo totalmente inconsistente co modelo do globo. Os voos en dirección leste desde Nova York a Londres tardan un promedio de 7 horas. Polo tanto, os voos cara ao oeste contra o suposto xiro deberían tardar un promedio de 3,5 horas, pero en realidade
tardan un promedio de 7,5 horas. Os voos cara ao leste desde Chicago a Boston, co suposto xiro da Terra, tardan un promedio de 2,25 horas, polo que os voos de regreso cara ao oeste, contra o suposto xiro, deberían demorar unha media de pouco máis de unha hora, pero en realidade tardan unha media de 2,75 horas. Voos cara ao leste de París a Roma levan un promedio de 2 horas. Polo tanto, os voos de regreso cara ao oeste contra o suposto xiro deberían levar só unha hora, pero en realidade teñen un promedio de duración de voo de 2 horas e 10 minutos. Todos estes tempos de voo son imposibles nunha bola que xira cara ao leste a 1000 millas por hora, pero sí son consistentes co que se esperaría sobre unha terra inmóvil. 13. Traxectorias de voo. Se a Terra fora realmente unha bola, entón hai varios voos no hemisferio sur que terían a súa ruta máis rápida e recta sobre o continente antártico, como o de Santiago de Chile a Sydney, Australia. Sen embargo, en lugar de tomar esa ruta máis curta e rápida en liña recta sobre a Antártida, todos eses voos desvíanse das máis variadas formas lonxe da Antártida, afirmando que as temperaturas son demasiado frías para o avión. Tendo en conta o feito de que hai un montón de voos desde, cara e sobre partes da Antártida e que a NASA afirma ter tecnoloxía para mantelos en condicións moito máis frías e moito máis quentes que calquera outra experimentada na Terra, tal excusa é claramente unha excusa, e estes voos non se fan simplemente porque son imposibles. Se a Terra fora unha bola e a Antártida estivera demasiado fría como para sobrevoala, a única forma lóxica de voar de Sydney a Santiago sería voar dun tirón en forma recta sobre o Pacífico, permanecendo no hemisferio sur durante todo o traxecto. O reabastecemento de combustible podería facerse en Nova Zelanda ou outros destinos do hemisferio sur que queden de paso e sempre que fora necesario. Pero en realidade, os voos Santiago-Sydney van ao hemisferio norte facendo escalas en Los Ángeles LAX e outros aeroportos de América do Norte, antes de volver ao hemisferio sur. Tales desvíos ridiculamente aloucados non teñen o menor sentido no globo, pero sí teñen todo o sentido do mundo e, de feito, formando liñas case rectas cando se mostran no mapa da Terra plana. Nun globo desde Johannesburgo, Sudáfrica, a Perth, Australia, o traxecto debería ser un tirón recto sobre o Océano Índico con convenientes posibilidades de reabastecemento de combustible en Mauricio ou en Madagascar. Na práctica, sen embargo, a maioría dos voos de Johannesburgo a Perth curiosamente detéñense en Dubai, Hong Kong ou Malasia. Ningún dos cales ten o menor sentido no modelo da terrabola, pero é totalmente entendible cando se mapea sobre unha terra plana. Nun globo desde Cidade do Cabo, Sudáfrica, a Bos Aires, Arxentina, debería ser un tirón recto sobre o Atlántico atravesando con só seguir a mesma liña de altitude, pero en lugar delo, cada voo deses vai conectando diversas ubicacións, primeiro no hemisferio norte, deténdose en calquera lugar desde Londres ata Turquía ou Dubai. Unha vez máis, isto non ten o menor sentido no modelo de terrabola, pero son opcións completamente comprensibles cando se mapean nunha terra plana. Nun globo de Santiago de Chile a Johannesburgo, Sudáfrica, debería haber un sinxelo voo por debaixo do Trópico de Capricornio no hemisferio sur, pero cada voo rexistrado fai primeiro unha curiosa parada para repostar en Senegal cerca do Trópico de Cáncer no hemisferio norte. Cando se mapea nunha terra plana, a razón vese claramente, xa que Senegal está en realidade de paso a metade de camiño en liña recta entre os dous puntos. Nun globo, desde Johannesburgo, Sudáfrica, ata Sao Paulo, Brasil, debería ser un tirón recto e rápido ao largo da latitude 25 sur. Pero, en cambio, case todos os voos
fan primeiro unha parada para repostar nos 50 grados de altitude norte de Londres. En realidade, a única razón pola que fan estas escalas ridículas é porque a Terra non é unha bola que xira. 14. Latitude e lonxitude. Se a Terra fora verdadeiramente un globo, entón cada liña de latitude ao sur do Ecuador tería que medir unha circunferencia cada vez máis pequena canto máis ao sur se viaxara. Se a Terra é un plano extendido, polo contrario, cada liña de latitude ao sur do Ecuador debería medir unha circunferencia gradualmente máis e máis grande a medida que se acercara máis ao sur. As medidas de distancia na práctica tomadas de O Manual Australiano, Almanaque e Directorio de Importadores e Navieiras establecen que a distancia en liña recta entre Sydney e Nelson é de 1.550 millas terrestres, 2.494,4 kilómetros, cunha diferencia dada en lonxitude de 22 grados, 2 minutos e 14 segundos. Polo tanto, se 22 grados, 2 minutos, 14 segundos de 360 grados son 1.550 millas, a totalidade mediría 25.182 millas, 40.526,5 kilómetros, o cal non só é máis grande que a suposta medida que se lle asigna ao globo o Ecuador, senón un total de 4.262 millas, 16.898,1 kilómetros, máis grande do que sería na latitude sur de Sydney nun globo de tales proporcións. Desde cerca do Cabo de Hornos, Chile, ata o Porto Phillip en Melbourne, Australia, a distancia é de 10.500 millas, 19.446 kilómetros, ou 143 grados de lonxitude de distancia. Factorizando os graos restantes a 360, obtense unha distancia total de 26.430 millas, 48.948 kilómetros, arredor desta particular latitude, a cal é sobre 1.500 millas, 2.778 kilómetros, máis ancha do que se supón que é no Ecuador e moitas máis miles de millas máis ancha do que se supón que é en tales latitudes do sur. Cálculos similares realizados desde o Cabo de Boa Esperanza en Sudáfrica ata Melbourne, Australia, a unha altitude media de 35,5 graus sur, deron unha cifra aproximada de máis de 25.000 millas, 46.300 kilómetros, a cal é outra vez maior que a suposta circunferencia da Terra no Ecuador. Do mesmo modo, tanto os cálculos desde Sydney, Australia, ata Wellington, Nova Zelanda, a un promedio de 37,5 graus sur, deron como resultado unha circunferencia de aproximadamente 25.500 millas, 47.226 kilómetros. Maior aínda. De acordo co modelo do globo, a circunferencia da Terra a 37,5 graus de latitude sur debería ser de só 19.757 millas terrestres, 31.795 kilómetros. Case 6.000 millas, 9.656 kilómetros menos que tales medidas prácticas. O feito de que moitos capitáns que navegan ao sur do Ecuador asumindo a teoría do globo se atoparan drásticamente fora de recoñecemento canto máis ao sur viaxaban, atestigua tamén o feito de que a Terra non é unha bola. Por exemplo, durante as viaxes do capitán James Clark Ross arredor da circunferencia antártica, a miúdo escribía perplexo no seu diario sobre como se atopaban día tras día en desacordo cos seus gráficos que lle indicaban que se atopaban a un promedio de 12 a 16 millas, 22,22 km a 29,6 km por día, fora da súa estimación. Incluso ata 29 millas, 53,7 km ao sur. O teniente Charles Wilkes comandou unha expedición de exploración da Mariña dos Estados Unidos á Antártida entre 1838 e 1842.
Nos seus diarios tamén menciona estar constantemente ao leste dos seus cálculos estimativos. A veces máis de 20 millas, 37 kilómetros, en menos de 18 horas. Citando ao reverendo Thomas Milner, no hemisferio sur, os navegantes á India a miúdo proxectaron estar ao leste do cabo cando aínda estaban ao oeste, e foron levados á terra da costa africana que, según os seus cálculos, estaba detrás deles. Esta desgracia ocorreulle de feito a unha excelente fragata, o Challenger, en 1845. Como se perdeu o barco conquistador da súa maxestade? Como tantos outros nobles barcos en perfecto estado, perfectamente tripulados, perfectamente navegados, naufragaron en augas e climas calmos, non só en noites escuras ou na néboa, senón a plena luz do día, no primeiro exemplo sobre as costas e no último sobre rocas fundidas, ambos estando fora de cálculo? A resposta é simple. A Terra non é unha bola. No modelo do globo, a Antártida é un continente de xeo que cobre a parte inferior da bola desde os 78 grados de latitude sur ata os 90, e polo tanto non ten moito máis de 12.000 millas, 19.312,1 kilómetros de circunferencia. Sen embargo, moitos dos primeiros exploradores, incluídos o capitán Cook e James Clark Ross, ao intentar circunnavegar a Antártida destinaron de 3 a 4 anos, rexistrando entre 50.000 e 60.000 millas, 80.467,2 kilómetros e 96.560,6 kilómetros á redonda. O capitán George Nares, na súa expedición Challenger, tamén realizou unha indirecta pero completa circunnavegación da Antártida atravesando 69.000 millas, 111.044,7 kilómetros, o cal é completamente inconsistente co modelo do globo. Herbert Riboni, que circunnavegou o mundo durante a carreira de iates Whitbread de 1993, converteuse recentemente en terraplanista e afirma que a mentira se fai a través do engano da declinación magnética. Hervé insiste en que na nosa Terra plana a declinación magnética non existe, o mesmo que o gráfico de base globular, e que as matemáticas nos cálculos de navegación son o que mantén os pilotos e mariñeiros en curso.